Hoxe temos no programa a Manuel Varela que nos vai falar da sexoloxía masculina. Moi boas noites, Manuel. Forte aplauso. Como estás, Manuel? Benvido. Benvido a Malas... Aquí ben quente xa. Aquí ben quente xa, non? Uroandrólogo e sexólogo que fuches presidente da Sociedade Galega de Sexoloxía durante 20 anos, non? 20 anos, que tuveches tamén traballando no Sergas, canto tempo? Pois 38 e medio. 38 anos e medio traballando no Sergas, que tes xa unha experiencia maravillosa. Temos tantas cousas que preguntarche hoxe. A ver, falamos moito aquí da sexoloxía feminina, porque nós tamén creemos, Manuel, que fan falta programas de televisión e que fai falta moita educación sexual, e no eido feminino consideramos que estamos a veces tamén un pouco apartadas, Sí. Pero xa vamos a centrar un pouquiño máis no mundo masculino, e a primeira pregunta que che vou facer é algo que está como moi instaurado na sociedade, non? Que se di sempre que os homes sempre teñen ganas de sexo, as mulleres non, pero os homes sempre teñen ganas e que é como unha necesidade que os homes teñen que ter sexo sí ou sí. Que importante é a sexoloxía para os homes, a nivel emocional e a nivel físico tamén? A sexoloxía para os homes é igual de importante que para as mulleres. O que pasa é que a sexoloxía masculina sempre estuvo moi estigmatizada, no sentido positivo. Parece que o sexo, ao principio, fai moitos anos, era só para o varón, e a muller seguíalle. Non? Agora estáse demostrando que moitas veces a muller toma a iniciativa e o home queda contrariado, queda que non sabe que facer. E teño incluso casos de moitos homes que consultaban porque tiñan relacións normais con a súa parella e cando a parella quería empezar, e de feito empezaba, a él se lle baixaba a erección. E non pasaba nada, e dicía, pero que pasa? Dicía, eu estou ben, incluso excitando, excitándome a min, pero que non lle gustaba a él era estar debaixo e él arriba. Ese cambio de posición quitáballe a posición de ventaxa que él ten aprendido. Él tenía aprendido facer o sexo sempre enriba. Dixo, que cerrado, que concreto, que limitado, non? Que limitado é o sexo para ti, si non sei facelo de outra maneira. E claro, eso entra dentro dos falsos mitos que falaba aí moitas veces, que o home parece que ten que ser o que empeza, o que mantén e o que apaga, como dicían outros por aí, o bombeiro, non? Pero non é así. É que as mulleres, por exemplo, non se poden masturbar, que a masturbación é só masculina, que o desexo é máis importante no home que na muller. Mentira, tamén. Por exemplo, isto, que o impulso que desa o sexo, que é unha cousa pola que consultan agora moita xente, que o sexo desa de ser importante cando temos edad. Cando temos edad, como todas as cousas, vaise adaptando a esa idade, pero non quere dicir que cortémolo, porque hai moita xente que ten un infarto, por exemplo, aos 59 anos, e que pasa? Que por haber tido un infarto xa vai a ter que perder a súa vida sexual. Non. Ese é un medo que teñen tamén moitos homes, Eso hai que desmitificarlo. Eu estou dando unha conferencia cada mes e medio na unidade de rehabilitación cardíaca do meu hospital Montecelo, en Pontevedra, e chamase Sexo e Corazón. E chamase así porque falo das cualidades positivas do sexo e do pouco que influyen no mantenimento de unha boa función cardíaca. E, ao final, chegamos á resolución de ver que o sexo é saudable. E que o sexo é saudable para todas as patoloxías cando unha persoa está estable. É dicir, que a día de hoxe ainda hai moitísimos mitos alrededor do sexo, por desgracia, e ademais quería preguntarche cales son os medos ou esas preguntas que chegan á túa consulta. Que é o que máis preguntan os homes? Que é o medo máis grande que teñen? Ou esa consulta que máis predomina? De entrada xa empezo con unha frase que me dixo un home cando entraba pola porta. Doutor, veño aquí a que me besa porque eu xa non sou home. Xa non son home? Xa non sou home. Dixe, por qué? Eu facéndome o tonto. E por que non é? Es que xa non se me levanta o muelle. Dicíame así. E digo, bueno, hai que facer que se levante. E a mellor se levanta dormido, pero non se levanta desperto. E iso para mí xa é bo. E entonces, bueno, o home entraba limpándose con o pañuelo a frente do sudor que traía. E cando saliu rindo.
Por qué? Porque necesitaba soltar, necesitaba falar, necesitaba que alguén comprendera o que lle pasaba e, sobre todo, que lle buscara unha solución. E a solución túboa que despois, ao cabo dun tempo, ve con a muller, e a muller díxome, doutor, sei que lle dou unha pastilla, naquela época era a primeira época da Viagra, sei que lle dou unha pastilla azul para mellorar a súa resposta sexual. E dice, sí, porque que sabes de que xa non era home e tal, non sei que. Pois mira, aí onde o mira, non era moi alto, pero era forte, aí onde o mira, meu home é un mulo, levanta un 600 e levanta un carro de bois. Eu lle pregunto, como non se lle levanta o aparato? E esa deixoume así que me dice, non, muller, non é cousa de forza, é problema de outras cousas, de resposta, de vascular, de sangre que ten que chegar aí, e aparte de outros preparativos, a mellor non participa ela deste tipo de cousas. Por exemplo, había outro home que, por exemplo, dixíame a mí, sempre teño que facer por detrás, e estou canso xa disso, quero facelo por encima, tocarme os peitos, disfrutalos, pero a muller, cando empezo a moverme un pouco porque me dá para hacer o que estou facendo, me dice, Pepe, acaba pronto que teño sono. Entonces, así, usted que pensa? Eu dicía, a mí se me baixaría tamén. Claro, porque entón, claro, así non hai sexo. No, o que falta aí, o que vexo que hai é unha falta de comunicación, porque se ela di acaba pronto é porque algo non está funcionando ben pola parte... Porque ela non ten ganas, ou non lle gusta como lle fai. Exactamente. Pero, bueno, leva moito tempo, así. Porque normalmente estamos falando de xente por enriba dos 65 anos, porque xa leva un tempo. Pero moitas veces a muller ven a menopausia e acomódase, e só queren, din elas que disfrutan, entre comillas, con a convivencia, con un agarimo, con algún biquiño, con estar dándonos un revolcón, nada máis, pero sin penetración, como decíamos antes. Porque iso tamén é sexo, non? Tamén é sexo, pero moitas veces non chega. Porque hai un placer no sexo que ven despois que é o orgasmo. O orgasmo, se non nos masturbamos ou non chegamos a él, non liberamos unha serie de neurohormonas que producen esa sensación de que estamos nunha nube, que é a oxitocina, a noradrenalina, que producen esa sensación que moitos de vostedes percibiron, que non temos ganas de levantarnos, hasta nin temos frío e estamos desnudos, e que estamos aí nunha nube, podíamos estar media hora así. Pois iso é o reflexo desa liberación. Entón, aquí o que segue faltando é información e, sobre todo, tamén comunicación da parella, porque tanto como a muller ten que estar informada do que lle pasa ao home, non? Pois, oye, teño este problema, tamén o home tería que informarse máis, por exemplo, do que pasa no corpo da muller cando hai a menopausa, como acabas de decir, que é unha caída de estróxenos moi drástica e unha baixa da libido moi importante. Como se xestiona iso? Pois con profesionais como a vostede, non? O xinecólogo moitas veces dalle algún suplemento de estrógenos en parches ou así, e nós tamén damos de testosterona, é dicir, todo iso ten arreglo. Pero o problema é xuntar esas dúas persoas novamente. Exactamente. Aí está. Porque normalmente elas xa non queren vir á consulta porque elas din que xa chegou. Eu sempre penso, se xa chegou e temos 58, 59 anos, xa por dicir un pouco arriba, por que xa chegou? Porque non lle convenceu ata agora o sexo como o fai e habería que falalo, ou é porque, como di algunha, estou gastada xa. Porque dice que estaba gastada, sabes por que era? Porque non se excitaba, non lubricaba e estaba sempre irritada. Aí abaixo, na vagina. Iso pasa coa menopausa. Iso ten arreglo, pero iso ten arreglo. Hai lubricantes, hai moitas cousas. Incluso pode poñelo ele, poñelo tú, facelo a medias, porque xa estamos excitando a zoa. E iso é moi bonito facelo, pero aún hai... Ainda falta moitísima comunicación, non? Claro, eu creo que é eso de que digan que as mulleres non se poden masturbar, que só se pode masturbar un home. Vaya, si podemos. Claro que podemos. Eso é un falso mito. ¡Viva a masturbación feminina! Claro que sí. Moitísimas gracias, Manuel, por acompañarnos esta noite en Malas Pécoras.